Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega. Xa estamos chegando ao final de xaneiro porque o tempo é inexorable. E a verdade é que temos a moitísima xente, temos moita preocupación. Hai que dicir que Pepe Capelán hoxe vende punta en blanco porque ten unha habitual do público que ven moito e vestiuse para os que vexades o vídeo podcast, que xa sabedes que estará disponible mañá a partir das 11. Bueno, hoxe que é luns, hoxe xa a partir das 11 da noite. Pois Pepe Capelán vestiuse de punta en blanco hoxe porque está agardando a visita dun habitual do público, que non imos dicir o seu nome nin nada polo estilo, pero non está nestes intres, por iso podedes ver o vídeo podcast e quen será, da igual, porque entre toda esa xente non está ela. Se ven, faremos algo, non sei o que, pero faremos algo. Agora vou dicir o que ven sendo a presentación oficial do programa, que estamos en Lagulet. Lagulete. E por fin é luns, amigos, sí, é luns xa. Que bárbaro, que ben. Luns, que gaña de que viñese o luns aquí. Bueno, que programazo temos hoxe. Por certo, tamén temos que adiantar que xa só quedan 2 semanas para que estea neste programa Alicia Barton. ¡Sí, señor! ¡Bravo! Está aí. A ver, para os da radio mellor non, claro, non vedes, os da radio non vedes porque a radio non está pensada para iso, pero xa hai 2 semanas colocamos, como ia vir e non puido vir porque tiña cousas que facer, pois dixo, vou ir ali o día 10 de febreiro. Para que quedase o recordo, a lembranza de Alicia Barton no programa, fixemos unha homenaxe, un busto, bueno, que se parece, bueno, que é minimalista, digamos, non? É un conceptual, pero é algo que nos lembra que Alicia Barton vai estar aquí dentro de 2 semanas e por iso estamos moi contentos no como que non. E dito isto, hoxe, 27 de xaneiro, como moitos xa saberedes, para que vos lo digo, 27 de xaneiro, pero un 27 de xaneiro de 1948, nos Estados Unidos sae a venda o primeiro grabador de cinta magnética. E xa está, esta, efeméride esta, non hai máis. Non, bueno, que tampouco hai que explicarlo todo, ou sí, porque aquí neste programa se hai que explicar algo. Explico Alejandro Martínez Pini. ¡Sí! He dito isto, Pini. Bueno. Ti lembras a efeméride? Porque eu xa non o lembro. Sí, bueno, que non sei cando inventouse o grabador de cinta magnética, non? En 1948, correctamente, sí. Pero no que non sabemos se era un grabador tipo loro, non? De 2 pletinas, ou como era aquelo. Ou iba con cables, como. Especifícanos. É unha pregunta que me faz a mí. Claro, que non, que sei. Eu grababa así dun doble pletina. É unha sección de Pini aberta. Sección de Pini, amigos, sí, señor. Non, foi posiblemente a sección de Pini máis anticlimática da historia que temos feito. Pero agora xa non. Ahora sí. Agora sí. Non apagues o micro. Non apagues o micro, Pini, porque hoxe teño. Ven pa aquí. Cando che dixen que interrompeses, era agora cando tienes que interromper Fran. Un aplauso para Fran Rodríguez, que ven interrompendo. Temos connosco hoxe, no como que non, a Fran Rodríguez. Que tal, Fran, como andas? Bueno, regular. Fran Rodríguez, que ao mellor moitos non os recoñecedes, pero leva traballando moitísimos anos, sí, auriculares, sí. Son para as orellas, perfecto, podes poñelos e agora escoitas moito mellor. Que tal estás? Unha pasada. Moi ben. Fran Rodríguez, que traballou, por exemplo, Non caiga quen caiga. Por exemplo. Traballou tamén en No dispare al pianista. Por exemplo. Traballaches tamén, como se chamaba ese programa que fixeches en Cero recentemente, que no que eras guionista?
Dame veneno. Dame veneno, por exemplo. E agora estás preparando cousas. Tamén estou preparando cousas, sí. Pero para esta casa, verdade? Para esta casa. Non sei. Xa volvemos a casa porque xa van doendo os nocelos. Sí. Por certo, fuches guionista de Supervivientes cuando la Pantoja. Cuidado, estás dando mal o dato. Ah, non. Non, eu facía a dirección de xogos de Supervivientes. Bueno, dite que non Supervivientes non o vimos, pero bueno, porque somos tipos raros, porque o viu media España. Non, nin falta que foi un 40,6 co que cerramos. Bueno, pero en fin, pero bueno, porque aquel día mellor. Porque non teño billetes que senón os tiro. Entendes, como raperos. Como é pero isto como chegas allí a Callo Coco, como é iso? Callo Paloma. Callo Paloma, que bonito. É que eu non hai tempo que non vexo. Hai Cabeza de León, Callo Paloma e un pouco Xogo de Tronos. Cola de ratón tamén, non? Tamén cola de ratón. E ali os deixas e ali pois xa van perdendo peso. E xa van comendo o que pillan. Tampouco hai moito máis misterio, non. E ti logo fas ali. Mira que a xente especula, por que lle dades cousas por detrás, porque pipán, porque tal. Non imos, e dadeslle cousas por detrás. Pois non, a verdade que non. Vale, moi ben. En fin. E ti que entón ti estás ali pensando, diste, vou facer 3 en raya, pero con tiburóns. Non, ou algo así, é unha cousa destas con pirañas. Efectivamente, teñen que atravesar un aro de lume, pirañas, tamén hai por ali, como se chaman, zarigüellas, que van aí a canilla que non veas, ¿sí? Moi mala uva, sí. Que tamén eu se son a piraña, co que pouco que comen, o mellor non sei que ten máis medo, se a piraña ou a Pantoja. Eu non sei. Eu se fose piraña, non tiraría por aí. Bueno, se foses piraña posiblemente estarías agora mesmo traballando de enxeñero informático despois de ter protagonizado Verano Azul. Bueno, se eu fose piraña, ti serías Tito. Efectivamente. Pero non, se eu fose piraña, se ti foses piraña, o que sería Tito é Pini, porque resulta que como é o mundo. Como é? Estudiastes con Pini hai moitos anos. Sí. Bueno, estudiastes o que se chama. Íbamos ao colexio e vamos a deixalo aí porque xa o de estudiar e formarse, bueno, pois deformarse máis ben. Formámonos. Deformarse máis ben. Pero estabades na mesma clase ou que? Como foi? Coincidimos algo así, pero así de ver zapaciños. Xa daquela tiña gripe. Estaba igual que ahora. Sí. Con menos barba, porque a barba é recente. E cambiar gafas. Sí. Pero increíble, pero aparte non está, pero nesa, como se chama? Cando hai unha fornada, nos coles non hai unha fornada, hai unha promoción, iso. Unha quinta. 2 por 1. Pero aparte desa promoción había máis xente que ao final acabou saindo nos medios, ou non? Pois sí. ¿Ves? Pois sí, aí estaba tamén. Non imos dicir que era xesuítas nin nada, non? Non, hai por qué. Información non hai por que dala. Non hai que dala, non. Ten que saber a xente a vida dos demais. Pero sí, aí estaba Gonzo. Que había máis. Había máis. Pedro Pablo tamén. Pero Pablo que saiu antes de nós, si señor. Unha boa recua de filibusteros. Que bárbaro, O sea, que saiu esa promoción de xesuítas e non traballou na televisión ninguén máis en 4 promocións máis. Non, é que xa non saiu ninguna promoción máis. O sea, que aí acabou. Rematamos co colexio. Que ben. Bueno, pois logo Fran Rodríguez ten unha habilidade que por iso está aquí, que non coñece ninguén, que ti daslle un... Bueno, coñece xente, pero agora mesmo non coñece os que nos están escoitando, ou a lo menos unha gran cantidade de escoitantes. Eso seguro. É que el é quen de coller calquera papel e ler todo como Yoda. Sí. Pero sempre parar. Entón, o que sexa. El díxome, eu colloche calquera cousa e leo todo como Yoda. Yoda sabedes quen é, non Yoda? Sí, non sodes novos, pero ata aí chegades. Bueno, Yoda, sí, non ten nada que ver co mercromina ni nada, Yoda. Entón, eu collín os Biosbardos. Vale. E vou abrir os Biosbardos, famosa novela de Eduardo Blanco Amor, nesta publicación de edición de Galaxia Narrativa, que posiblemente teña 25 anos, ben a gusto, porque era cando estaba. Entón vou coller unha páxina, o show, e a primeira o primeiro parágrafo quero que me leas o que pon aquí, pero como lería Yoda. Pero teño que transformarme xa. Se tens que transformarte, transfórmate. Sí? Porque precisas de transformación. Para os da radio está Fran Rodríguez
acaba de coller, bueno, un gorro con orellas de Yoda. Pero isto que está. Mira, achégate un pouco máis para aquí. Así, A recontrachéjate. así xa está. Mira que plano estamos vendo. Que barbaridade. Estás entre Yoda e Tristón, unha cousa. É verdade que unha cousa así un pouco rara. un híbrido. É un pouco Yoda dos Andes tamén. Sí. ¿No? Bueno, pois vou coller A os ver. bios bardos. A ver, se collo o comezo dun capítulo o que sexa para que sexa narrativo, non? Mellor narrativo. Aí non, mira, unha conversa pode estar ben, esta que se llame conversa. Vou vos ler o que pon a conversa en normal, en Eduardo Blanco Amor, en galego, e logo xa veremos como di en Yoda. Bartomeu, imos a Devesa, é un diálogo. Vamos, imos os cágados na Poza Grande, como queiras. Escapámonos a pena petada até enriba de todo. Mañán pola fresca. Podo ir contigo a Servaínza? Leve o demo tal provinza. Ven. E que aparte ten rima, flipa. A ver que pasa. Que está moi ben que teña rima. Sí, A ver. Isto Vamos a ver. sería un fragmento de Os bios bardos lido por Yoda. Díxeme que colla a distancia que teño así como presbicia xa. Sí? Isto é como en el tango cuesta abajo todo ya. Xa chegas a unha idade, aí vai, Bartomeu, imos a Devesa. Vamos, imos os cágados na Poza Grande, como queiras. Escapámonos a pena petada até enriba de todo. Mañá pola fresca. Podo ir contigo a Servaínza? Leve o demo tal provinza. Bueno. Carlos Latre está na casa agora mesmo tremendo dicindo se cábaseme o chollo. Agora xa é o triple salto mortal e con isto xa Sí, rematamos que temos sí, máis programa. sí. Teño aquí o disco dos Plan Siberia que chegaron antes para tomar algo, que foron a aparcar o coche. Entón, vouche dar unha dos títulos, Sí, vale? sí, Canción, vale, este. sí. Ti tes que facermo tipo Yoda, pero ademais coa sintaxe yodística. Vale? Porque claro, Yoda non falaba normal, No, falaba así no seu, vale? Por exemplo, non, esta frase, este disco está feito gracias a. Esa está ben. E logo podes ler como se queres o primeiro agradecemento. Vale? Sí. Toma, deixoche, tampouco é unha frase tan complicada, pero bueno. Sería. Entón, este disco está feito gracias a. Sí, é o primeiro a primeiro agradecemento. Quen é? Mamá e papá. Vale, Pois mamá e papá. Vale, moi ben. Pois Moi entón, ben. como Pois sería Este feito disco está grazas a papá e mamá. impresionante. Teus todos pelos como pelos, rival. Fran Rodríguez. habilidades absurdas que ten un. Sí. Mira, isto é como, por exemplo, ter coñecementos de cultura xeral que agora mesmo para xogar o Trivial vale, che, tampouco para moito máis No, tal como pues están no, as no, cousas. no, Pero estará connosco despois Fran Rodríguez, un aplauso para él, moitas grazas. Podes ir tomar empanadas se queres. Non quites a capucha, por favor. Que bárbaro, non queda con ela. En fin, capucha de Yoda e todo. Pois, a verdade, dígoche unha cousa, Fran, dígoche unha cousa. Eu non pensaba que tiveses tales capacidades. Amigos, amigas, La Gulet e Radio Galega presentan un programa ao que aínda non ven Alicia Barton. Como que non? Esta noite, os Special Guest Stars son Noelia Rey, Fran Rodríguez e a música de Plan Siberia. Comeza Como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, benvidos a La Gulet, benvidos a Radio Galega. Estamos comezando o programa, por certo, temos aberto un concurso, unha proposta nas nosas redes sociais que xa levamos 2 semanas facendo este último videopodcast no que unha vez que mañá colguemos o videopodcast a partir das 11 da noite no noso Facebook e na nosa página de YouTube temos uns bonecos na mesa todas as semanas queremos que recoñezades os personaxes que representan os bonecos que temos na mesa. Xa tivemos un hai 2 semanas que era o primeiro que entraba en concurso
tiñamos outro a pasada semana, este é o terceiro. Entón, se non o fixestes aínda, entrades nas redes sociais @como que non radio, poñedes o cancelo CQN personaxe, agora volo recordamos en redes sociais, e enviades os nomes dos 3 bonecos personaxes que tivemos estas 3 últimas semanas. Entre todos os acertantes imos sortear unhas cantas cousas. Por exemplo, así xa para empezar, o último disco de Plan Siberia vai no lote. Algo máis vai haber, pero o último disco de Plan Siberia que temos aquí, que logo van nos presentar Volvoretei, que están a presentar. Cando sacastes o disco? Hai relativamente pouco. Canto? Menos dun ano, non? Bueno, teñen un dos éxitos que fixeron para esta casa, para a Televisión de Galicia. Tedes os dous. Foi no 2017 e no 2018, Canción do Verán. Están aquí recollidos neste Volvoretei. Esta é unha das cousas. Tenemos cousas de patos de goma tamén para agasallar. E a ver se temos algo así potente, xa veremos, teño que falar aí. Pero bueno, vos escribide que total tamén non gusta nada, é gratis, entrades aí, cancelo CQN personaxe, poñedes os 3 e solamente por acertar, que tampouco é tan doado, porque o primeiro de todo dixeron que era Mitch Buchanan. Sabedes o primeiro boneco que temos? Mitch Buchanan, e Mitch Buchanan non é. E do video podcast da 2 semanas, Mitch Buchanan non é, aínda que vai en bañador vermello, non é Mitch Buchanan. Ni ningún dos vixiantes da praia, xa o digo. Pero iso tedes que ver. Non, xa estou dando pistas. Pero bueno, este tampouco é Mitch Buchanan, xa vos lo digo. Pero imos comezar dicindo que acabamos de ler unha nova de hai unha semana, no que un coche fúnebre perde o difunto en plena rúa. Isto é real, aconteceu o 16 de xaneiro. O conductor dun coche fúnebre perdeu o difunto que trasladaba cando o portón traseiro do vehículo abriu e o corpo deslizouse ata o pavimento dunha rúa de San Antonio de Padua, en Argentina. Os feitos tiveron lugar o mércores a plena luz do día ante o cachondeo, para que non dicilo, dos veciños que estaban vendo todo aquilo. Cando se che cae o morto en medio de Rivadavia, escoitábase dicir a un das testemunhas do vídeo. O tráfico viuse interrompido algúns minutos mentres o operario trataba de volver a cargar o corpo no coche. Temos a sorte de contar outro lado do fío telefónico co operario, co conductor do furgón, para que nos conte brevemente, porque non temos moito tempo, que aconteceu en San Antonio de Padua, ali en Argentina. Falamos co conductor do coche fúnebre. Moi boas noites, hola. Hola, moi boas noites. Moi boas noites, como se chama vostede? Eu son Morticio Adams. Morticio son Adams. da famosa familia Adams. A da serie, non? Non, a dos chicles. Bueno, isto aconteceu en San Antonio de Padua, Argentina. Sí, señor. É vostede argentino, entón entendemos por... Efectivamente, argentinos son, sí. Fala galego moi ben para ser argentino. Bueno, a ver, somos a quinta provincia. Tamén é verdade. Conteme un pouco que ocorreu brevemente, se pode ser que aconteceu co féretro. Bueno, a ver, eu levaba o féretro detrás, como sempre, non? Habitualmente adoito levar os féretros detrás. Detrás, sí. El xa dera problemas, Quen? O defunto. Xa unha vez morto, el non quería ir na caixa. El dicía que aquelo que era moi estreito, que el padecía de claustrofobia, que el ali non ia. Bueno, entre o do tanatorio máis eu, aí razoando con el, pero por favor, entra na caixa, que vai quedar raro, claro. Que estando morto o normal era ir metido dentro, sí. Así por la tradición. Bueno, pero él decía que se afogaba, que lle daban os 7 males. Bueno, a ver, como cadáver era moi repugnante, non? Sí. Bueno, accedimos a que levase a tapa un pouco aberta para que non protestase moito, sabes? Chegaron así un 50-50. Un entente cordial. Nunca tal me pasara cun cadáver, Vaya. De verdade. Tes algún que che pide, por exemplo, que lle poñas Zetangana ou así algún tipo de música para viaxe, pero que enfurruñarse dese xeito nunca tal vira, Bueno, a ver, el o da morte xa non o levaba ben ao parecer. Di a familia, Xa, iso non o leva ben, que non por morrer, senón porque era moito de ir á neve. Claro, preguntounos, estando morto como vedes que vai a esquiar? E dixemos, home, pois eu que sei, non queda raro. Non, sí. Se foses un Jedi deses da película de Star Wars, que queda sen holograma, pois aínda, pero así, pois
Bueno, pois nada, foi escoitar iso, xa se meteu na caixa revirado, xa no medio da viaxe, sabes, dando voltas todo o tempo, Sí. como os nenos estes que non durmen ben na cama, que O meu que fillo, a desfantada, sí. pois xa igual, na caixa, bum bum, bim bum. Sí. Hubo un momento que abriu o portón de atrás da furgoneta Sí? e tirouse. Como que se tirou? Con cadaleito e todo. Como? Como vai con rodas, como as camillas para facilitar a inserción, Sí. alá foi rodando pola estrada adiante, bueno, os coches freando, un cristón, pero grandismo, Iso tivo que ser un espectáculo. Total, que eu fui correndo tras del, conseguín chegar onde él, xa abandonaron o cadaleito e todo, tentei facelo entrar en razón para que volvese, Sí. bueno, imagínate que disgusto pa familia que xa gastaron do sepelio Xa. e os pinchos do velorio, Vaya. eu dicindo, pero tes que volver, que el que non, que el así non ía, ata que se tirou o chan, como os nenos pequenos. Como que se tirou? Se Sí, deitouse digo no chan. sabes, tirouse o chan. Sí, que non quería perrinche, unha perrincha. Non grande. puiden con el. No, A ver, é un peso morto. Claro, non poido. E ao final que fixeron entón? Porque cal é o concepto? Pois ao final deixeino ali, que eu son conductor de coches fúnebres, non son a nani. A ver se me entende, Sí, non me entendo. estou para discutir. Bueno, Cheguei ao tanatorio, contei a familia, e ali foi buscalo a familia, e xa razaron con el, convenceron para que fixese a cremación e todo. moi ben. A ver, José Luis, que che gusta, se xa estás morto, que se non, isto son cartos que se perden porque non se devolven, Claro, eso levamos é toda a verdad. vida pagando decesos pa isto, e ao final accedeu, Claro, bueno, pois Accedeu a queimarse, non moi convencido, pero creo que ao final todo saiu ben. está traballando agora, quero dicir, por deixar isto aquí ou non? No, xa rematei, vou pa cama agora a ver se descanso en paz. Claro, normal. Bueno, pois moitas grazas por atendernos. Veña, moi boa noite. Morticio, un aplauso para este home que nos chama dende... Claro, toda a vida... Na miña casa viña o de Santa Lucía. Toda a vida chamando o teléfono, claro, ao telefonillo. Hola, son o de Santa Lucía. E a miña nai dicíame, dille que veña para a semana, que esta semana non temos para pagarlle. Isto pasaba moi... Non sei se... Bueno, o mellor sodes de outra xeración. A vos non vos pasaba. O caso, bueno, o la fe. Aquí... O círculo de lectores, pero o círculo de lectores eu nunca lle paguei decesos, por exemplo. Bueno, pero chámame raro. En fin, imos continuar co programa porque temos a sorte hoxe de contar cunha das protagonistas dun programa que estivo dando moito que falar nas últimas semanas na televisión de Galicia, nese Access Prime Time, que para os de francés é Access Prime Time. Hoxe tivo a ben estar aquí connosco porque a convenceu Capelán, basicamente. Un forte aplauso para Noelia Rey. Bonos casos. Noelia Rey, amigos. Bueno, benvida Noelia, ¿qué tal estás? Noelia, gracias porque eso, bueno, estamos encantadísimos. Aparte sabemos que tes amigdalitis. Sí, Estás un pouquiño. Estás un pouco mala. Bueno, non pasa nada. A ver se para a semana que ven estás un pouco mellor. Sí, son cousas. Si a Pini, por exemplo, duranlle cando ven este programa, duranlle as enfermidades habitualmente 2 semanas. Non sei por qué. Bueno, pero... igual curo xa. Sí, pode ser. Pode Bueno, ser. Contanos, que tal a experiencia co Malicia Noticias, aínda que ti xa ves desde traballar moito tempo, pero as últimas veces que te vimos na TVG foi no verán en Adiviña que ven esta tarde. Sí. Estiveches tamén aí non moito no Aquí Galicia. No Aquí Galicia. E agora estás no Malicia Noticias. Bueno, contanos, que Sí. tal a experiencia Moi do ben, Malicia? moi contenta. Sí? Joa, é un programa totalmente novo, penso, na TVG. Estamos super contentos, ademais é un programa moi coñero, moi malicioso. Sí. Non, xa se vos ve, Ves, Bueno, non? está Capelán ali, que iso Está tamén. Capelán. Bueno, levámonos todos super ben e a verdade é que isto está mal, que digamos, pero o ambiente de traballo non é un ambiente de traballo. É bo o ambiente de traballo. No. Capelán di que vos leva de falta, pero pero é mentira. Bueno, Ele é pero moi... porque Capelán está ali, porque non lo puxeron, pero os demais... A ver como lle explica Capelán
a de bestiario ou o de bestiario que non sei quen é, que lle robou medio armario sí. para vir aquí. Sí, saíchese directamente, Aí, pero é que ademais Sí, agora... sí, rematamos e Capelán dixo, ala, eu vou así. Eu cambiei-me. Sí, no, moi ben, pero cambiei-me. él leva moitísimo chaleco últimamente. Sí, gusta, lle está... Non sei que lle pasa. Antibalas. Sí, por si acaso. Bueno, que máis? Cando empezaches, para a xente que non saiba, onde empezaches? Porque non solamente traballaches na tele. Estive na Radio Galega. Correctamente. Conta ti. No Diario Cultural. No Diario Cultural. No Diario Cultural, sí. De pouquiño tempo, a verdade, porque empecéi en febreiro deste ano e deixeino pois polo adiviña que ven esta tarde. O sea, que pasaches da radio a tele directamente como a nós. Logo volve a radio outra vez, xa te digo, sei como a nós vai da radio a tele, logo a radio outra vez. Sí, sí. Sí, nunca se sabe. Nunca se sabe o que pode pasar, Non vou repetir o que dixeches, Capelán. No. Se quere alguén que afine o oído, que lle dea para atrás no podcast que está disponible, cada un que escoite. En fin, pero bueno, de todos os xeitos está sendo un bo ano para comezar. Sí, moi bo. Hai proxectos por diante. Sí, polo de agora pues, estamos manténdonos aquí. Polo de agora hoxe vimos de gravar. Moi ben. Bueno, iso mañá hai que dicir cando che preguntas hai proxectos, sempre tens que dicir. Sempre hai. Sí, sempre hai proxectos. Estamos. Pero se alguén quere chamarme, pues... Xa proxectos hai, pero vamos, que se queredes chamar mañá mesmo, claro, Noelia colle o teléfono. Sempre hai sitio na xenda para algo máis. O caso é organizarse. Efectivamente. Eu sou moi organizadiña. Isto é importante. Ves, ela ten ganas de traballar, iso é o máis importante. Sabes que aquí o que eu non sei entrevistar. Teño un problema, conxénito, entrevistar moito non sei. Por iso traio o público. Perfecto. Para que berre, e iso que hoxe están aínda constreñidos porque non están. Claro, aquí, a ver, falta unha parte do público habitual que ven a subiar, que son que eles, aínda que non lles guste, montan un Cristo espectacular. Vale. Hoxe están aínda entrando en quecemento porque é a primeira vez. Cantos é a primeira vez que decide eu os que vides por primeira vez? Ves? Todo o público. Claro. Das 585.000, unhas 400.000 é a primeira vez que veñen. Entón están aínda empezando, pero hoxe chegaron e tamén tiveron que facer unha preguntiña que meteron na nosa caixa. Ao principio chamaba urna, pero agora xa lle chamo caixa, aínda que é unha caixa, basicamente. É que unha caixa, dixen, porque ti és idiota, e tamén lle dixen, non pasa nada. Entón, non sabemos o que preguntan. Imos acumulando. O mellor collo unha, teño que tirala, porque a cancelación do programa temos que evitala sempre, sabes? Na medida do posible. Temos tamén aquí no outro micrófono no noso set a Fran Rodríguez, que é o noso outro convidado, que por aquelo de que che aplaudiron pouco e que levas unha camiseta do Batman de Adam West, mereces outro aplauso. Moitas grazas. Menos mal, o teu funciona. Non me aplaudiron moito porque ti tampouco pediche. Hai un desfase. Eu non pedín aplauso. Para min pediche unha cousa así moi tibia. Foi unha cousa moi, sabes? Paréceme raro, pero sí. Ai, perdonad un momentinho, esperade. No, pero isto hai que arranxalo. Non sei se sabedes que temos hoxe connosco a un home que non é solamente un dos puntais do audiovisual galego, senón que case é un referente no audiovisual internacional. Ahora sí. Fran Rodríguez. Ahora xa. O mellor imitador non oficial de Yoda e de Bender. Bender tamén Boa, sabes facer a Bender? Por que non ves as bicolito metálico? É maravilloso. Es unha caixa de sorpresa. Habilidade absurda número 2. Que bárbaro. Bueno, mira, pero mellor segue así porque pode servirte para facer un programa de radio ás 12 da noite. Podría ser. Sí, digo eu. Pode ser. A ver, nunca se sabe. Explícoche, estás aí. Sí. Temos a Noelia, que hoxe é a nosa protagonista, que lle aplaudiron un pouco máis que a ti, pero un pouco tamén. Pero porque ti e máis eu tamén estamos... Un pouco tonto, igual, Ti e máis eu estamos xa entrando na baixada. O cementerio de elefantes. Efectivamente, sabes que ti e máis eu xa vamos... Outro día dixome unha señora, isto vou contar, dixome, cando collas a túa idade, fagas a dobles
e xa non che vayan saindo as contas e que xa empeza a ver a vida de outro xeito. A mí sabes como me pasou outro día? Que Que pasou? mireime nunha cámara e as canas facíanme moaré. Xa non... Non. Perdón, eu estaba ali, é certo. xa non estou pa tele, quero dicir. A ver, para os da radio que non saiban ou mesmo os que nos están escoitando Sí, aquí sí. na Gule, o de Moaré é ese efecto que fan as chaquetas de rayas, certas chaquetas de rayas da tele que como que se poñen bizcas os Sí, ollos, sí. non? Que se Sí, moven sí, así, unha que fan cousa así curvas, unha cousa rara. Sí, Pois sí. é verdade, porque facía che marea a barba. Iso é verdade. Tamén o podes inducir con sustancias ilegais, pero No, desto pero vamos isto a non, falar neste diso. programa non. Vale. Neste programa Veña, vamos todo ao lío, polo ao legal. lío. Hai preguntas para Noelia. Se quere librar dunha delas, Sí. pode mandarche a ti. Ah, vale. Agora, Ua. se ti queres unha, Sí. porque che presta, tes unha resposta Sí. na cabeza, podes tamén propoñer a resposta a ti. Vale, dicir, esta reclamo a eu. Vale. Vale, pode mandarche, e se che Vale. manda unha pregunta, tes que contestala sí ou sí. Vale. Ti non vas ter problema. Vale. E se che gusta moito, che presta, pode Vale, reclamala. vale. Imos darlle aquí a Noelia que faga aí un remexemento neste collo unha? importante. Si, colle unha, que ti queiras. Pois A ver. esta porque é diferente. Esta que é diferente, claro que sí, porque aquí todos somos iguais, todos somos diferentes. Sí, señores amigos, esa é a actitud. Hai que respetar o diferente tamén. Ostras, pero isto é unha carta. A ver. Non sei, pero acabo de coller a verde e David Augusto, que é o noso produtor, empezou a esbozar un sorriso que non me gusta nada. Di aquí. En anteriores tempadas, vou lelo así porque, claro, isto é como a intra do equipo A. En anteriores tempadas, Carlos Tresandí cortaba o pelo a mans e tixeiras dos rapaces de Shave the Sailor. O seu pelo foi para facer perrucas. Inciso, é correcto. Vale. Corteime o pelo en directo neste programa. Tiña unha melena de por diosero, verdade? Hai que dicilo. Pero corteino. A miña dúbida é se esa perruca remata na cachola dun perigoso asasino ninja e un cabelo cae ao chan, poderá Carlos Tresandí ser acusado de autor deses terribles asasinatos? Firmado, producción para meter unha escaleta ou non. É túa esta. Bueno, pois, Noelia, sempre podes... A ver, se non queres liarte moito, tes aí a Fran que... Sí, pero creo que está claro, ¿no? Sí, que? O me ADN ou ADN. Que nos van meter no cárcere. Estamos de coña. Pa dentro, pa o caldeiro. Podes reclamar o pelo que no. Pero isto pasou... Bueno, mira, tes, por exemplo, se a min me meten no cárcere, tes xa un argumento para unha serie mínimo. Sí, pode estar ben. A fuga das perrucas ou Sí, algo así. sí, o sí, sí. ADN galego, ese xa está feito. No, ese non, ese xa está feito. Unha cousa pode ser, sabes, podes inventar. Bueno, pois moi ben. Ou se O te sea, pode clonar tamén. Pode ser. Claro, Durou tamén. moito máis a pregunta que a resposta. Parece che ben, non? Porque era moi sinxela, verdad, ¿no? E non vai entrar en escaleta, xa cho digo. Dame unha... Esta. Iso unha... Pois a miña muller tamén do Dona. pelo para... Jova, espero que non sexan os dous asesinos Bonnie and Clyde, imaginaste? Sí, unha cousa terrorífica. Sería terrible. Os Rolling Stones tiraban televisións polas ventás dos hotéis. Ah, non unha pregunta, é unha intro. Os Rolling Stones tiraban televisións polas ventás dos hotéis. Ti que tirarías? Así a bote pronto, A bote pronto. A bote pronto. Billetes de 500. ¡Oh! Porque sería porque me sobran. Ou seja que es tía que os tes. Claro. Porque iso é moi rara avis. Billetes de 500 por a... Sí. Que bárbaro. Bueno, O balconing dos 500. Eu tirarei Sí, o sí, Rolling sí. Stones, sabes? É outra opción. É outra opción. Imos ver. Veña coa última. Mima que tarde. Di así. Estou pensando en facela ou non. Dállame, va. Abel Caballero será alcalde de Vigo ata que morra. Queres coller a ti? Ah, por favor, adiante, Fran. Sí. O sea, quero dicir, é unha cousa que xa hai que empezar a asumir.
Sí. asimilar. Porque a exposición aos lúmenes é como unha cousa como Increíble Hulk. É como rayos gamma. Efectivamente, a exposición aos lúmenes xa está facendo dele unha entidade inmortal. Ou seja, que cando dio dos 25 anos non é de coña, entón. No. Xa teno planeado. Un aplauso forte para Fran Rodríguez e para Noelia Rey. E imos recibir a un home que ven a... Oxe vai vir para ver, coñecer e delimitar o teu grao de millenalidade. Se es millennial. Sí. Un forte aplauso para Fernando RQR. RQR, sigo buscando. RQR, y tropezando. RQR, sigo avanzando. RQR, sigo soñando. O cómico máis sexy de Galicia, Fernando R, que representa Xeración Espontánea. Xeración Espontánea, amigos. Señor. Como veño, Carliños, que tal? Moi ben. Ben. Finales de xaneiro, a tope, pouco tempo, entendo. Por a túa expresión. No, sí, bueno, que te pasa? Quero dicir, dentro dunha hora de... Ben. Alicia, tope con Alicia Barton. Sabes, non sei se se dixo que en 10... Cuidado que temos, por favor. Como é? Eso Isto pasa en... Que entre producción a arranxar o de Alicia Barton que acaba de... Era cariñoso, claro. Xa. Era cariñoso. Eso é claro. Vai entrar Capelán, por favor, a... Aí está, moi ben. Alicia, por favor. As pelexas entre Pero xente... non a que irás máis que a min, Capelán. Ves como hai unha razón por detrás. Bueno, en fin. No. Alicia Barton non nos quedou un corazón. pouco recostada, Alicia Barton, pero bueno. Hai que poñerse cómoda, pues son moitas horas. Primeiro, Carlos, veño moi cabreado porque fai tempo xa neste programa botáronse dúas broncas moi importantes. Sí. No, pois no. Unha, miña familia bucheoume todo isto. Por eso no, oxe nin veu. Oxe nin veu, imagínate Unha, como está. por confundir a Cruz de Raya con Martes e 13. Home, que é imperdonable. Perdón. Sacrilegium. Perdón. No, deixademe falar. Non, hai que contalo todo. Non é que che abuchearan porque confundiches a Cruz de Raya con Martes e 13. É que dixeches, sei quen é. Dixeches José Mayuste. Bueno, bien. E despois dis, entón ten que ser Bien. o dúo Cruz e Raya. E iso foi o peor de todo. O tema era saber a José Mayuste, que saber o nome do tipo. Saber quen era o das empanadillas. Claro, que era Millán Salcedo ese. Sketch das empanadillas. Ano 86. 2 anos antes de que eu nacera. Polo tanto, es culpado. Bueno, es culpado. Bueno. E outra peta moi grande que se me botou moi gorda a semana pasada por non coñecer Bridge of Babylon de Bonnie and Clyde, vai decir. É que si non a saben nin agora. De Bonnie and Bonnie and Clyde imos ser a miña muller e máis eu cando nos collan os ninjas estes. Que do ano 78, 10 anos antes de que eu nacera, vamos a ver. Quedo esculpado, No, perdón, porque eu coñezo. Kelly que? Perdón, eu e ti de que ano es Kelly? Estamos falando do 95. Pero Kelly nada, Kelly xa dirá. Iso eu digo que pa sair do nicho hai que soltar a pala. Aí, claro. Bueno, que estás aí zazás. É que ademais iso non é un razoamento, porque ti, por exemplo, eu coñezo, por exemplo, a vos non o coñeces, por grandes éxitos de Marifé de Triana e de moito antes que a min, por exemplo. Pois escoita, Marifé, a min. En fin, bueno, dalle. Que o que test? O meu test para, como ben dixeches, para saber como de millennial eres, Noelia. Sempre comezo coa sintonía que o fago cos invitados. Sí, isto cos convidados, perdón. É moi bonita este momento. Non sei se podo tirar un Noelia poquinho. está vendo cunha cara de decir por que venía este programa. Non sei se podo tirar un poquinho máis de ti, Fran, se me permites. Sí. Noelia, sabes algunha canción de Star Wars, algunha? Así tararear un poquinho. Sí, a ver, non sou moi fan de Star Wars. Bueno, pero para tararear unha canción. Teño un trauma, pero para tararear así un poquinho, para tararear un poquinho, a que queiras. Vale, entón. A de inicio. Me vale.
ti tarareas a canción, eu vou meterlle a letra por encima e rematamos co Oldie Yoda, que xa bauticeite como Oldie Yoda, se te parece ben? Sí, Oldie sí. Yoda. Claro, porque o Baby Yoda está moi a tope. Espera que me vou pero... poñer en plan Sith. Ai, gústame. Dicindo que o que Ese era dos espistos, non? que o que Sí, test. sí. Ves como es que Sith estás videos. faste ti maior sol. Xa, non, é que eu son... Con Yoda dicindo que é o que test. Vale? Que é o que teste? A sección é que é o que test. Porque é un test. Entón, Yoda. Yoda. Dalle, Noelia, por favor. Vale. Esto é importante, eh? Sí, vou. Tan. Para un momento, para. Vas moi ben. Claro. Por que para? Se vai moi ben. Pero non é de inicio esta. Bueno, é a que me sei. Bueno, vale, dalle, perdón, dalle. Perdón. Bueno, é a de Darth Vader, que bonito tamén. Veña, Bueno. Dalle. Tan. Que o que tes, que o que tes. O que tes, o que tes. Que o que tes? A millor da temporada posiblemente, cuidado. Arrancamos. Tes 5 probas con os puntos que son os tanganiños. Vale. En cada proba podes levar ata un tanganiño, vas levar 0,2 por ter amidalitis xa. De Vale, primeras, maravilloso. por C tangana, claro, por suposto. Si, ti puxeches a mesma cara que puxe eu cando dixo por primeira vez. Zetangana, Zetangana, sí. C tangana, tanganiños. Xa che explico Vale. logo. Leva 0,2 xa. Levas 0,2? Pola amidalitis. Claro. Ah, porque tes amigdalitis. Hai É que puntuar. moi millennial É a aguda. amidalitis. É a amigdalitis aguda. Non empeces a rascar, non empeces a rascar. Bueno, pero aí ten razón, é amigdalitis aguda. Bueno, Claro. amidalitis. Aí. Naciches Este fixo moi Naciches, gracia. si ves. Naciches entre 85 e 95. Sí. Un tanganiño. Bravo, aplauso. E agora, vou non facer máis de concurso, porque fago así como tal, vou non facer máis de concurso. E agora, Noelia. Tes un con 2 tanganiños que é a primeira vez que na primeira pregunta alguén ten máis de un tanganiño, porque claro, é casi imposible. É moi millennial, eu vexo moi millennial. Seguimos. Moi millennial. É que estou aí. Creo aí vas a ir en esta, bueno, a ver. Eu leo unha frase dunha peli e tes que tentar adiviñar cal é a peli. Vale. Claro. Fun o millennial a tope, 2005. Mira que bueno. ese de pelis sabe moito. Bueno, pero- podes axudarlle se queres. Bueno, primeiro deixa A ver ver. como vai Noelia, porque eu Vale. escoitei aquí ler unha frase de Indiana Jones, dicir Ben Hur e levar 6 tanganiños, porque aquí tamén. Bueno. Isto vai o show, Todos temos medo. Se crees que é doado ser entrenador, cámbiote o teu micro pola miña úlcera. Son un sándwich de estrés de 3 capas. Estivo fai pouco de aniversario. A A película. película. Ajá. Podes lela outra vez ou vale, che? Hai unha palabra que é entrenador que é Sí, importante. po cual ten que ver de fútbol ou algo deporte. Pero é española. O sea, podo ter pistas. Non se pode per pistas. Non se pode pedir pistas, Podes o sea, dicir unha que me guste e podes levar moitos tanganiños por Unha eso. que Star Wars. Estivo fina, Perdón. É que estivo fina. Estivo moi ben. É que O estivo sea, fina. mentindo e dicindo É que estivo unha fina. é moi millennial. Iso ten que Estivo ser fina. un punto case. Pero vacilar o presentador de que o que tes se quitalle puntos. Entón, poñe 0,7. Poñe 0,7. 0,7. 0,7. O malo Sabes cale, Fran? No, a min collécheme co... É unha de básquet. Pini, ti sabes cale? De básquet. Hussians. Coach Carter. Coach Carter. Coach Carter. Coach Carter. Coach Carter. Ah, claro, Entrenador Carter. Sí. Coach Carter. Aí está. Seguimos. Ele é máis de francés. Di así as cousas en idiomas. Coach Carter. Coach Carter. Un con 9 levas. Vas ben, vas ben. Vas A ben. ver, date de conta que nestes intres o máximo que poderías levar son 2. En condicións normais. Sobresaliente. Bueno, Isto estás sería, que- vamos, que matrícula. Tens que intentar batirar. Que por certo, teño a camiseta, bueno, Arturo Fernández Sí. veu a semana fai 2 semanas. Hai dúas, sí. Hai 2 semanas? No. Sí, a semana hai pasada dúas. foi, a semana. hai 2 semanas. Bueno, a Pero, semana pasada claro, a semana estivo, estivo, claro. pero fixo test E hai 2 dixenlle semanas. que si era o que máis levaba, iba a levar unha prenda da miña marca de roupa, que é Xe, de xeración espontánea, que vai de primeiro por agora, teño pa semana Vale. que ven, douche a camiseta e levas ya, Perfecto. Seguimos. Corte dunha canción. Vale. Isto é, a ver,
fun o fácil, o doado, porque as últimas veces a xente estaba sacando pouca nota, e dixen, vou o doado. Millennial puro, 2016, Zetangana e Rosalía, dalle Pini. Vámonos de aquí para no volver. Y si volvemos que sea solo para hacerlo llover. Vámonos de aquí, no quiero esperar. El cielo está en algún otro lugar. Quiere mi tiempo, no tengo más. Sin ser gitana, no tengo compás. Todo el día working sin descansar. No estoy para nada y no me puedo. Posiblemente sexa a única canción de Rosalía que non me saiba. No! No! Dios, que dramón. Pero Sí. si é a única boa que ten. Bueno, A ver, pero- María Ríos e Díaz Fuentes tampouco está mal. Claro. Sí, eso sí. Pero bueno, polo contexto podes sacar. Castellanos de Castilla, cuidado, Podes sacar polo contexto ou non. A ver, poñemos Bueno, pon outra vez. Pero que teño que sacar o título. Non. a hai continuación, A continuación. o scratch. Pon outra vez. Fai no A piño ver. scratch, Escoitámolo. Vámonos de aquí para no volver. Y si volvemos que sea solo para hacerlo llover. Vámonos de aquí, no quiero esperar. El cielo está en algún otro lugar. Quiere mi tiempo, no tengo más. Sin ser gitana, no tengo compás. Todo el día working sin descansar. No estoy para nada y no me puedo. Y no me puedo. Puedo. É doada, No estoy para nada y no me É puedo. doada. Eh, É doada. Que non- Enamorar. Perdón, sí, hay comodín de Fran Rodríguez o qué. Dalle, comodín. Calar, Bajar. Pasar. A ver, encerar, Normalmente quedarías en 0 tanganiños pola proba, pero intentáchelo 6 veces. máis 2 de Fran. 0 con 2 tanganiños menos. Dalle Pini a resolución, por favor. Sí, sí. Vámonos de aquí para no volver. Y si volvemos que sea solo para hacerlo llover. Vámonos de aquí, no quiero esperar. El cielo está en algún otro lugar. Quiere mi tiempo, no tengo más. Sin ser gitana, no tengo compás. Todo el día working sin descansar. No estoy para nada y no me puedo casar. No me puedo casar, ¿ah? Bueno, casar. Para casar hai que enamorar. Bueno, pero primeiro. namorar y amor. Claro. A mí pareceme pouco. A mí No, pareceme no, no, pouco. No. Dous. Pero, Bueno, no. veña, vale. 0 con 2 menos, dixen, Ah, menos. Menos, 0 con 2 menos. Como que 0 con 2 Sí, menos? sí. Home. A ver, técnicamente eu estou máis Máis preto. Sí. Calar, casar. Estiveches aí, Pero para casar hai que enamorar. Sí, correcto. Vale, vale. E moitas veces hai que calar tamén, porque senón... Sei o que pensas ti. Bueno, un con 7 xa Vale, agora bueno, baixa. vou pa baixo. Bueno, non pasa nada porque a estas alturas o mellor é unha puntuación normal. Carta proba. A personaxe misteriosa, a personaxe moi millennial tamén, a máis millennial das máis millennials que hai. Sí. Douche pistas e ti podes tirar os nomes que queiras. Aquí sí Vale. que podes tirar os nomes que queiras, vale? Primeira pista. Formou parte do grupo musical Innocence. É unha persona millennial. Sí, moi millennial. Moi millennial. Innocence. Top do millennial party. Podes dicir, aquí podes Sí. ir tirando, Tira. María Isabel. No. Pero gustoume a resposta, ben. E no- Segunda pista. Foi unha das primeiras cantantes en incluir internet nas súas letras. Nicki Minaj. No, tíralle para atrás, xa che vou dicindo que lle vayas tirando máis para atrás. Sí. Moi millennial, pero mellor do principio do millennialismo. Claro, do millennial, do gordo do millennial. Efectivamente. O sea, Hai que dicir- estará polos 30 e algo. Hai que dicir, sí, bueno, ahora igual ten algún máis, pero para os millennial é como moi a tope. Vale. Como se Sobre Tina Turner. no, sobre esta artista hai que dicir, bueno, artista, cantante, digamos, hai que dicir que calva non é o mesmo. Que calva non é o mesmo. Calva non é o mesmo. Calva non é o mesmo. Calva Aí. non. Ui, xa hai Cantas un... cantantes. Pero biches a Beyoncé calva, pregunto. Beyoncé leva peluca, que o saibas. Pero a biches calva ti? No. Pois entón non sabes se E é o viron mesmo, a non? calva? A ela vino a calva, sí. E víronlle máis do que ela
houvese lle gustado ensinar. Dalle antes de que No, porque non é Miley Cyrus, pero non é tan maior. Non, é máis nova, No, é máis bella que Miley O Cyrus. sea, é máis Claro. nova Miley Cyrus, quero Claro. dicir, non é máis bella a túa. Que non vas a saber nin É moi Pero vou na coñecer. Sí, home, sí, moito. É moi celebrities, Porque verdad? estou quedando fatal e xa sabedes quen é todos. No, porque pasa moito isto. Celebrity. Aí va que chorrazo. Sí, Rihanna. No, tira máis para atrás. Última pista. Betty Misiego. Y mira, No, é que no, pero la pantoja. pero é que Betty Misiego Calva gana moitísimo, No, pero Betty Misiego sí que tiraba para atrás co moño, porque Claro tiña que o moño tiraba. para atrás. Tira para atrás en todo. Última. Mira de cachitos ou algo, xa veredes, se non coñeces a Betty Misiego, xa veredes como é así. Ups. Ai, Didita Kane. Fíxeno, volvino facer ou fíxeno outra vez. Que podes dar a resposta adecuada. Que fíxoche moita gracia. Que Britney. Britney Spears. Correcto, Britney Spears. Bueno. A ver, as dúas primeiras eran chungas, pero a Vale. terceira calva, moitas celebrities Bueno, calva. pero hai- No, Bueno, aquí sí, desvelouse vale. que Beyoncé tiña Britney perruca. Spears é millennial. O meu gordo millennial. O sea, eu e Britney Spears estamos na mesma No mesmo rollo. No, muller, no. Generación no, pero no mesmo rollo. É o mesmo rollo. Britney Spears. Bueno, a ver. Vale. Noelia Rey. É un milenialismo moi amplo, Claro, pero milenialismo meu, claro. Estamos falando do alto milenialismo. Do alto. Baixo. Eso. Como a idade media que No, dica no, Pelán, ten varias. vale. ten varias. Bueno. O paleolítico, en fin. Última pregunta, crees en Deus? Crees en Deus? Esta é desenvolve, Bueno, unha pregunta así. teño que ¿sabes? Sí, no, claro. Vale, sabes A por última- que non creo? Pero espera un momento. Ui, que me vai responder e todo. Primeiro, un momento. Primeiro, os tanganiños de antes. Claro, Dalle 0,5 porque non tardou en sabelo, Pero pero dinche hai un dato que non sabías. riches moito, ademais que sempre se a xente ríe comigo, eu valoro moitísimo isto. Entón, No, cuidado, está apuntando unha cousa que é É verdade. verdade. Apuntouche Non un sabías que dato Beyoncé levaba peluca. non millennial, é un dato millennial que ti Moito. descoñecías. Sí. Eu non sei, ti valora. Claro. a ver, ponllos 0,5. A ver. Dous con... Dous? 2,2 0,2 máis por ir a contestar a seguinte pregunta moi a tope, Sí. que isto valoro moito. 2,4 por atitude. Por Moi ben. atitude, Por atitude. millennial, atitude millennial, ao final ir a tope con todo. Estás a piques do aprobado xa, Casi. Canto leva? No. Pono 2,5 e ahora a ver que responde. Dalle Noelia Rey, por favor. No, Adiante. Igual vas pensar aquí King unha Noelia. cousa tampouco é. No. O motivo polo que non creo é porque Sí. dos 3 aos 16 anos estive nun colexio de monxas. Uf. Iso... que? No. A ver, o grosso é ese, pero un día eu Ostra, no, pero Cuidado, No, que conte, que conte, cuidado. que conte ou que conte. Pero tapa ya os oídos a Alicia Barton que igual, a ver, No, lle to... No, a ver, é Non unha lle toques. tontería, pero eu era pequena. Tontería vale? non vai ser. Entón tiñamos religión. Estaba, pues, o cura, viña da religión o cura. Entón eu preguntei un día, mira, perdone, con la iglesia hemos topado. Oye, por que Jesús cada ano morre un día diferente? pero como un día Claro, diferente. aí petou. A ver, Da semana, dis. No, Jesús Un morre... un martes, un ano. No, Jesús morre colgou os en hábitos Semana directamente. Santa. Semana Sí. Santa nunca é o mismo día. O sea, nunca coincide Ostras, igual. claro. Me cago en la mar. Joder, é verdad. É que sí, no. Vale. Chapó, é que No, e quedouse todo rayado ali o pavo. Bueno, Oye. Ahora sí. Ahora estamos desvelando a palabra. Que estaba comendo- 0,2 tanganillos. No, friame de pavo, quere dicir Friame. rallado. claro, Petaches o cura. su santidad. No, díxome unhas cousas moi raras da luna. Pero dende lonxe. Dixo todo isto da luna dende No, lonxe. e despois díxome, bueno, seguimos, seguimos así. O sea, non me contestou. Eu Pantallazo teño azul. Claro, eu desde este día quedei rayada. Pero teño moito interés. Que che dixo da lúa? Díxome que, claro, como o calendario da hora non mismo que o de antes, nos que iba pola lúa, entón que era a primeira lúa de non sei que.
Non pensei que falaba dos edificios estes que atoparon na lúa. No. No, Bueno, o primeiro que se lle acordou para decir cala nena, vamos seguir. Bueno, cousas máis que non veñen ao conto, pero todo relacionado con Cousas, No, pero no, de curas e non ven ao conto. Non porque, contes. a ver, que eu quería chegar ata final de temporada, no medida do posible, Que llevas dar? Non me vas creer. Non cho vou crer, pero ti É a primeira concursante Sí. do que o que test que vai quedar fora de concurso. Como que fora de concurso? Fora de concurso, Accessit Premium Pro. Porque Pase de oro. Pase de oro. Espera. No, isto de ultracalde, non podemos meter. Pase de ouro. Aí sí. Ahora sí. Nada, fora de concurso, Noelia, estás noutro nivel, noutro rollo. O sea, pero fora de concurso por ben. Sí, claro, por ben. Vale. No, sí. Eso é máis millennial de todo. É que mira, apuntou ben Capelán. Sí. De aquí en adiante, a puntuación vaise dar en Noeliños. ¡En Noeliños! ¡Hala! Un aplauso para Fernando Requerre. Bravo. Noeliños, a partir de agora. Noelia Rey, esa historia viva do como que non. Jova. Isto non sei como vai afectar o teu currículum, tamén cho digo, Pode que non a ven, pero... Non, pero sempre podo decir que estaba con antibióticos. Aí. Imos recibir un forte aplauso a Pepe Capelán, veña, dalle. Empezamos dubitativos, pero como estamos acabando, Madre mía, arriba, en alto. Non sabemos acabar de outra maneira, Carlos. Bueno, cuidado porque hai que lembrar que ven este home, Pepe Sí, Capelán. e co noso teléfono de aludidos. Efectivamente, 60402 029957. Que é o noso número Chama, do WhatsApp. Pini, conecta con Silicon Valley, que nos lo poñen os informáticos aquí. 604029957. Quero ver Podes a todo o facelo mundo. ti tamén, Neste programa Sí. podes facer o que Sí, quieras. a partir de agora podes, sí. Podes dirixir o programa se queres. Por aquí? Por aquí. Por aquí, por teléfono. Dirixir o programa aínda non, que estou eu. Bueno. Vale. Por aquí tamén. Espera, fai Por aquí. onde queres? Por ese lado. Pois aí. Pois por aí, aquí. que che poñedelle o... Poñedelle aí. Aí Moi o ben. número 604029957, o número do do CCC WhatsApp. que chegan aquí, que se vexa, chegan aquí a este teléfono, que isto é verdade. Sí, é real. Nada, pois temos consultas, milleiros de consultas, Carlos, non o vas a creer. Sí. Sí. Moitas. Temos Uf. unha nota de Home, voz, tú veñe que cambiar a tarxeta de memoria, o teléfono, pero non Sí, o collían. non te chega, claro. No, porque claro. Eso está é un Temos efectivamente pois unha consulta de audio que ven acompañada con foto, supoño que a poderemos Sí. amosar para os do vídeo podcast. No, e mesmo se entrades agora nas redes sociais e estades escoitando a radio, Veredes o no podcast, no Twitter, en Instagram, bueno, en Facebook. en Facebook, Twitter e Instagram, Eso. @ como que non radio, vedes a foto a que se refire agora mesmo Por favor, Pepe Capelán. Pini, cando queiras pon esa consulta porque vai a traer cola. Hola Pepe, son Basi de Pontevedra, teño unha consulta que non me deixa dormir e me gustaría que saber se ti me podes axudar. Mira, ti quen crees que gañaría nun combate a morte? C-16, un robot cibernético diseñado para o combate e para matar a Son Goku, ou C-15, unha furgoneta feita por galegos cuyo lema era se lo carga todo. Pues nada, solo era eso, moitas gracias, saúdos. Non houbo nin que pedido aplausos, xa No, aplaudimos. é que vamos a ver. É que Mira. contestas eso, é maravilloso. podedes Os nosos ser- ointes son fantásticos. Podedes entrar no Twitter, Facebook, @ como que non radio, vedes as fotos, tedes aí a C-16, Sí. que é un malvado de Son Goku. Quen non sabe quen é C-16? Vamos a ver. Sí, bueno, bueno. hai xente que non sabe. No, vamos a explicar isto para contestalo ben. Sí. Xa que C15 e C16 son máquinas, os dous, pois habría que facer unha comparativa como as revistas de automóvil, non? Entón poñemos nun lado C15, no outro lado C16 e vamos versando todas as súas bondades neste caso. Pois, por exemplo, empezaríamos C16, Sí. é un androide, ben, positivo, pulgar arriba. Noeliño para C16. No, isto é pulgar arriba ou unha roda, era como Supermartes, que na superpantalla salía hecho unha roda do Citroën, que tamén era Citroën Saxo, despois foi Citroën Sara, bueno.
Pois unha roda ben para C16 porque é un Androide. Está un Androide, podeche facer a comida, fregar o suelo, pode ser un Rumba, pode ser un Thermomix, pode ser de todo. C15, unha furgoneta, ben tamén, porque unha furgoneta fai moito servicio. Sí, tamén, señor, perdón un momento, perdón que che curte neste sitio. Sí, no, que acabo de sentir unha perturbación na forza. Claro, normal. Dixémolo ao principio do programa que estábamos agardando sí, é verdad, a chegada dunha ointe habitual. Sí, é público, mesmo evidente tamén, porque ointe porque nos ve. Evidente, sí, é evidente. Evidente que acaba de chegar porque creo que acaba de chegar porque se enterou do atuendo que leva hoxe Pepe Capelán, que se non o podedes ver na radio, pero pero imaginádelo, o sea, eses chaleques, esa camisa floreada. Decir Pepe Capelán, eu xa sei que vos ven a cabeza pois unha imaxe dun corpo feito para o pecado, obviamente. Estamos vivindo non hai nin que explicalo. O fenómeno, fan un aplauso para a ointe que acaba de chegar. Se acaba de sentar, mira que Ai, que corazón. Se ven a escoitar 3 minutos de programa solamente por velo. Iso é un fan. Pero as capturas de pantalla mentales que está facendo ahora que eso non son pajos a cartos, verdad, cariño? Bueno, continuamos. Ben, decíamos, Androide contra furgoneta os dous, ben. Despois, C16. C16 sabemos que formaba parte dunha familia de androides que eran C16, C17 e C18, e aí pararon os pais. C17 e C18 eran irmáns, pero C16 era como se fora un fillo adoptado. Porque C17 e C18 máis ou menos eran parecidos tal, C16 era como eso, un primo lonxano que non lle queres ver, mal, tubo de escape para C16 nesse caso. C15 apárcala en Carcaralao, roda, C15 ben. Logo, cuidado, C16 tiña un rollo de que lle gustaba a natureza, cuidaba os paxaros, dicíalle son goanda, cuida o medio ambiente. Ben por C16. Primeiro androide híbrido, precursor dos androides. Ben, C15, é gasoi, contamina moito, mal, tubo de escape. Logo, C16 era un androide que repartía hostias, o sea, ben, roda tamén, pero a C15 tamén era boa porque repartía pan, repartía pescado. Bravo! Entonces, sin dúbida ninguna, a valoración é que gaña a C15 por goleada, porque aparte o caixón de atrás dá para botar nos vos canivetes. Un aplauso para Pepe Capelán. Gracias. Seguimos agardando as vosas consultas 604-029957, WhatsApp aberto, tanto notas de audio como vídeos. Foto que este ointe acompañou a nota de audio con unha foto ilustrativa, que pero eso é maravilloso. Como se chamaba? Non me acordo. Fabi. Basi. Un aplauso para Basi. Basi de Pontevedra. Por ese traballo. Basi. Traballazo. Imos rematar o programa porque xa a semana que ven, non temos máis tempo, hai que rematar porque quedan moi poucos minutos para que sexa a unha. Pero a semana que ven imos falar con eles. Hoxe van estar aquí tocándonos un tema, un tema deste traballo, verdade? Do seu traballo que levan presentando nos últimos meses, Volvoretei, e aquí están algúns dos éxitos máis coñecidos deles, por exemplo, esas dúas cancións que gañaron Canción do Verán no 2017-2018 nesta casa, na Corporación da Radio e Televisión de Galicia, e tiveron a xentileza de estar connosco. A semana que ven falaremos un pouquiño de todos os seus proxectos. Hoxe non temos máis tempo, pero sí que imos desfrutar da súa música, non sen antes dar as grazas a Fran Rodríguez e a Noelia Rey por estar connosco hoxe. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na producción, Fernando RQR, Pepe Capelán. Eles volven a vindeira semana e agora desfrutamos da música de Plan Siberia. Plan Siberia. Quero que me levo vento preto dos teus sonhos, voar na boa dirección. Non quero
esquecerme de ti, esquecerme de mí, esquecernos de nos, porque somos aves migratorias, faremos historia, vivindo nunha realidade oposta da nosa condición. Como bon galego que son, non quero fitar para atrás, e asubiu esta canción. 1, 2, 3, 4, pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para. Cando faga lo macuto, non esqueza lo punteiro, que alo para onde vayas alguén che terá un panteiro. Galegos do mundo enteiro se emocionan cun gaiteiro. Cando estás fora da casa, a terriña vai por dentro. Somos potencia mundial, somos corvos entre o millo, cans palleiros nos camiños, nenos cheos de alumiños, nos tellados dos veciños, gatos pretos raposiños, baixo a viña do Alvariño hai as apertas do Padriño, coa camisiña de liño, unha rubrica, un biquiño, deixo atrás todo o que son, aquí deixo o corazón. Pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para pa pa para pa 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 para pa para pa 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 para